pelos. Que tal? Que día? Tan horrible. Sí, hoxe o peor día da... Desde que temos esta canle, eu creo que xunto co día de Carmucha, Sí. este é o día máis triste. Pero este máis é que non se poña celos a Carmucha, porque claro, cando marchou Carmucha, aínda quedaba Alba. Sí. Pero bueno, hoxe despedimos a Alba, é o seu último día. A verdade é que estamos moi tristes por iso. Pero, bueno, imos contar un pouco... Por qué? Por qué? Porque tampouco iso é ningún drama, non? Claro, no. A ver, Alba leva aquí, agora cumpre un ano, na Radio Galega, e ela estaba cunha bolsa, unha beca de estudios, porque ela acaba de estudar hai pouquiño tempo. Sí. Entón, realmente, bueno, aínda que sexa como o teu primeiro traballo, non é un contrato de traballo, unha bolsa é como unhas prácticas como que te estás formando, non? Sí. Entón agora realmente o rematar... Duración máxima dun ano, que aínda que non tuve un ano inteiro con vos, porque eu son de informativos, ou seja, eu agora o papel que vou firmar é como que acabei en informativos, pero tuve a sorte de acabar na tarde, e por iso, aínda que non tuvera todo este tempo con vos, nada, que sí que se acaba. Claro. Porque eu empecé en informativos o 1 de xullo do ano pasado. Entón, claro, con nos que estiveches menos dun ano. Que Claro, pena. Ao final foron 6 meses para un, 6 para outro. Sí, está ben porque así aprendiches un pouco de claro. todo, non? Entón, agora sí que empeza a carreira laboral de Alba de verdade, non? E aí, pois, oxalá teña unha oportunidade ou aquí ou noutro sitio. Bueno, genial é que che xurdan moitas para que tamén poidas sobre todo ao principio, claro, aprender en moitos sitios e escoller. Sí. E nada, nos botaremos moito de menos. Eu teño que dicir que egoístamente vou no levar bastante ben, aínda que me pon moi triste que non este Alba, pero como eu hoxe mesmo marcho de vacacións, non o vou notar tanto. Non o vai vivir de todo. Non me ves no shock, non? Sí. Entón, bueno, pois, claro, notarei no cando volva de vacacións, pero agora o que vai notar vai ser Alberto e os restos que quedan aquí que van quedar menos, non? Temos aquí a Laura que está caladiña, atendendo. Estou expectante tamén, a a despedida. E iso, entón agora imos vos deixar cun vídeo desta mañá que é o vídeo máis triste da historia que é a despedida de Alba e bueno, así estou con estes pelos hasta a cara de chorar. Sí. Por culpa desta xente. De todos os xeitos teño unha cousa que decir, este tamén é o último vídeo da temporada en principio, porque claro, marchar tamén eu de vacacións, Alberto logo non vai poder gravar vídeos, entón isto será logo cara a setembro, pois xa retomaremos a canle de YouTube. Pero bueno, algunha propiniña vai haber. E como nós temos que facer unha despedida de Alba fora daqui da radio, sí, certo. Algo haberá. Sí. Oficialmente este último videoblog, eso sí, o 130 é o último da temporada, pero bueno, haberá algo máis. Volverá a tarde en YouTube. Bueno, pois nada. Distinta. Claro, será distinto. Logo para a nova temporada hai que ver cal é o plan e como nos lo replanteamos, porque ti agora dabas moito xogo para os vídeos, logo, eu que sei, a ver que facemos. A ver que pasa. Pero algo haberá na canle seguro. Así que nada, feliz verán. verán. Despois desta explicación super larga, porque vai... Mira, pon sí, aquí. Bueno, e ainda vos 3:30. queda agora o regalo que lle dimos a Alba e todo. Sí. Moi bo verán a todo o mundo. Estamos en contacto igual, sí. De verdade, aproveitade se botades de menos esta canle de YouTube para ver vídeos pasados, porque este é un exercicio que ás veces facemos nos mesmas. É moi bonito. Sí. Alba leva un recordo. Sí, Alba leva un recordo dos seus meses aquí na tarde. Sí. Hai xente que ten que sacar fotos, pero a mí non me fan falta. Eu teño unha canle de YouTube enteira. Sí. Entón vos tamén podedes, oxalá o fagades, seguirnos recordando durante todo o verán, seguir escoitando a tarde, que estará aquí Alberto co resto do equipo, e logo en setembro pois xa retomaremos isto. Xa falamos. Moitos bicos, Chao. Hola, moi boas. Aquí estamos... Susana está firmando a tarxeta Alba. Sutilezas aquí cero. Mandeille WhatsApp a Susana, chamada, ven aquí, non ven. A culpa é doutras. Estamos intentando darlle unha sorpresa, a ver se nos sale. Bueno, metemos aí a... Cuidado con iso, porque aí temos aí a tarxetiña. Imos ya deixar encima da mesa. Cago en diola. E imos poñer a cámara aquí, en plan cámara oculta, a ver como reacciona. Ponlle así, que quede aquí, Alba, co seu nome, tarxetiña. E imos ver que pasa.
Quixera falar, quixera dicir todo aquilo que non podo, que non debo por temor, temor a perder, a perder todo canto teño. Ai, que triste está. Pois non ten por qué. Sabemos xogar, Vamos ter vaguas. sobrevivir, Voy a intentar que no. cando chovían coiteros, Pero non son capaz, nos nada. lanzaron a matar. Unha adivinanza, Mas veña. non podo falar, só podo mirar. Non, primeiro ese non. Primeiro ese. A ver, Elvira, con alegría, Que vamos a cantar con alegría, que vas a ver. E canto máis teño que Vai me dar algo. máis sangra, máis rápido sangra o meu corazón. Quedamos aquí para o programa directamente. E canto máis teño que morder a lingua, máis sangra, máis rápido sangra o meu corazón. Máis rápido sangra o meu corazón. Vai se desangrando o meu corazón. Xa rimada. E a ti, non vos cara de que che guste moito. No, sí, que me A ver, gusta. enseña. Lo que pasa es que estas son tan raras que quedé en plan. Qué chulas son. Máis ¿Eso qué disco? sangra, máis rápido sangra o meu corazón. No. Son adultas. E canto máis teño Que discras para nenos. Claro, como é que estas cosas vale verlas en plan. Non hai ninguna nota aquí. Que fome. Leio. Non, xa o A ver, non nos enteramos moito máis. Digo, polo eu. Vale. Para que sigas deixando pegado por onde pases, os compis da tarde. Isto non sabes o que é. É destes de caligrafía, non? Que guai. Esas son tus cositas. Eso digo yo, ¿qué pasa? A ver, Ros. Que guai. Todo aquilo que non Toma o complemento. que non debo por cositas. temor, temor a Ala, Si es que tienes perder, a perderte aquí, Vía aérea. donde todo canto teño, toda noción de mí. Podemos xogar a sobrevivir. Ai, pobre. Cando chovían coitelos que nos lanzaron a matar, mas non podo falar, só podo mirar, morder a lingua, arrabear, e canto máis teño que morder a lingua, máis sangra, máis rápido sangra o meu corazón. E canto máis teño que morder a lingua, máis sangra, máis rápido sangra o meu corazón.